Cando era mozo, na escola, no instituto, eran os hábitos. Pero agora, claro, en fin, as novas xeracións medraron muitísimo máis e por eso quedan á altura dos micrófonos máis altos. Reitero os agradecementos que tanto Mercedes como Baldo fixeron de todas as persoas que alrededor desta exposición e da que previamente fixemos en Vigo traballaron, é dicir, responsáveis da banca, a Mercedes, que é un pouco a nosa alma mater, organizadora e comisaria da exposición, un acto de homenaxe do Servizo Rey. Baldo achegóuseme, coñecíamos de vernos en alguna presentación de algún libro, para facer unha proposta de diálogo entre o traballo de un e de outro. O intercambio entre poesía obxecto, libros obxecto, e poesía discursiva, el me enviaba unha fotografía e eu escribía o poema correspondente. E daí xa eu, se me esquezo, cambio inversa.